curioso porque en Portugal poderán os rapaces sacar o examen de conducir o práctico sen necesidade de matricularse nunha autoescola e que lle dé clase un profesor. Poderá un titor impartir esas clases, é dicir, alguén xa que teña o carné sacado, non, Bernardo? Sí, ese acompañante, ese titor particular, para entendelo, ten que ter polo menos 10 anos de experiencia ao volante e tamén será responsable das posibles infraccións, se hai multas, ou danos durante a aprendizaxe, durante esas prácticas, a medida que busca, pois, aforrar tempo e cartos, pero xa provocou críticas de autoescolas e críticas de expertos en seguridade viaria que alertan dos riscos e tamén do posible encarecemento deste proceso polo impacto nos seguros. O debate coincide, pois, con outras propostas europeas que están en estudo, como, por exemplo, permitir que os mozos conduzan acompañados dende os 17 anos para gañaren así experiencia antes de obter o carné definitivo. En definitiva, Europa explora novas vías para formar condutores cun obxectivo claro: facilitar o acceso á condución sen comprometer a seguridade das estradas. Pero, como reaccionan ante a medida lusa no lado galego da raia? Imos ata Tui, como poden afectar estas medidas o sector das autoescolas, Alba? Pois sí, Bernardo, a verdade é que o sector das autoescolas leva tempo xa arrastrando cambios e nós o que queremos saber esta mañá con Manuel Gómez, profesor de autoescola, dende aquí, dende a mesmísima fronteira con Portugal, é se os mozos galegos poderían agora facer un trasvase ao país veciño para sacar o carné e aproveitar esta medida. Non sería tan sinxelo. Terían que ter unha residencia no país, non sería tan fácil. Terían que demostrar que están censados en Portugal ou xustificar de alguma maneira que se van a ir para ali. Correcto. E falando desta medida que adoptan eles, nas que nun porcentaxe de prácticas o alumno pode facelas con un tutor particular, Sí. farías no coche da autoescola? Non sería ese porcentaxe que pode facer cun tutor, non sería nun coche de autoescuela. E que supón isto a nivel seguridade? Moi perigoso, moi perigoso. Claro, os coches da autoescola teñen o que estades vendo agora mesmo en cámara, que é ese dobre mando para que o tutor manexe tamén o coche. Neste caso non sería así. Nada, non sería. Non podían crear unhas situacións para que o alumno perciba o que é as distancias, a velocidade, sería moi perigoso. Ti crees, Manuel, que este tipo de medidas poderían rematar por chegar aquí? Sí, van a chegar aquí a España, van a chegar, solo están vendo que modelo elexir. Posiblemente o modelo alemán. Como vos afecta isto a vosas autoescolas? Non sei se vos prexudica, se estades de acordo. Home, nos vai a quitar traballo, eso é certo, pero sobre todo o que máis nos vai a afectar é a nivel seguridade, que hasta ahora se viña facendo bastante ben. Desta forma vai a ser moito máis perigoso, porque os alumnos non van a poder crear esa situación de que cos doblemandos os profesores e coa experiencia que temos, cando chegan a unha glorieta, cando chegan a un semáforo, un cruce, esas situacións que ao mellor o alumno necesita, el sempre pensa que lle dá tempo, desa forma non van a tener forma de actuar e parar o coche dentro do límite de seguridade. Tamén hai que ter en conta que vos, os instructores, tedes unha serie de coñecementos que o tutor non tería por que ter. Efectivamente, toda a nosa experiencia, todo, o sea, nos para chegar a ser profesores da autoescola, temos que facer uns cursos, temos que facer, o sea, un tutor non ten esa formación nin esa experiencia que nosotros temos. Pois moitísimas grazas, Manuel, por atendernos. Aí quedan as súas palabras dun profesor de autoescola sobre estas medidas que adopta Portugal e se en algún momento poderían chegar aquí a España, non o descarta.